Iluxe moi rápido, porque hai moitísimas preguntas. Digo, preto de 400 preguntas, pero hai moitísimas. Primeira, se tivese que destacar 3 logros da súa xestión, cales sería? Bueno, en primer lugar, toda a recuperación e dinamización que se fixo no Casco Vello, toda a política que fixemos tamén de cara ao benestar social e de cara a afrontar as axudas ás familias máis favorecidas diante desta crisis, e en terceiro lugar toda a recuperación e todo o traballo por igualdade de oportunidades no Concello de Vigo que se fixo tanto de igualdade como xuventude, deportes, cultura, coa recuperación do noso patrimonio histórico, etc. Como justifica haber cedido tantas veces ante Abel Caballero? Santi Domínguez nunca tuvo ningún compromiso, ningún pacto con Abel Caballero ni co PSOE, o tuvo coa cidadanía a través dun pacto de goberno. Ese pacto de goberno se cumpliu e, polo tanto, non se pode falar de cesións a Abel Caballero. En todo caso, se pode falar de diálogo, de poñernos de acordo polo ben da cidade. Cree que alguén se cree xa que hai un único goberno local en dous? Eu creo que o cree a cidadanía, cando ve que ese pacto de goberno se cumpliu e cando ve, ademais, que se traballa conxuntamente en transformar esta cidade e, sobre todo, cando se ve que este goberno foi un goberno sólido e estable que conseguiu aprobar nada máis e nada menos que 4 orzamentos, como cuestión que ningún outro goberno na cidade fixera. Que parte do pacto que asinaron hai 4 anos está cumplido? Eu diría que calquera pode ver o pacto de goberno que se firmou e podo decir que nestes momentos en torno a un 90% se cumpliu. Quen fixo a lista do BNG para as municipais? Nos a lista do BNG para as municipais sempre se fai entre os militantes e as militantes do propio BNG. Eu dou, lóxicamente, a miña visión do que ten que ser o futuro equipo e logo tanto o Consello Local como a Asamblea Local é a que decide, digamos, a lista. Se se redita o goberno de coalición, será sobre as mesmas bases ou haberá? Eu non vou falar de novos gobernos nin de novos pactos mentras a cidadanía non se defina. Sempre fixemos así e así o faremos. Unha vez que o 22 de maio a cidadanía marque o que ela quere, pois a partir de aí actuaremos. Que propostas ten para reducir a tasa de paro que hai en Vigo que supera os 30.000? Bueno, en primeiro lugar hai que decir que as competencias en materia de creación de emprego e en materia económica se teñen fundamentalmente as dúas administracións, tanto autonómica como a do goberno estatal. E nos queremos que dunha vez por todas tanto a Xunta como o goberno estatal fagan unha política realmente de esquerdas que faga que aumente o emprego e que faga que os nosos sectores básicos productivos estén moito máis atendidos. Nos, precisamente, ese vai a ser o noso eixo fundamental e dentro de os recursos que teñamos e das competencias que teñamos o Concello, a nosa gran proposta é poñelas todas, vertebrar todas esas medidas para que haxa dúas accións claras. Primeiro, o mantenimento de emprego na nosa cidade e, en segundo lugar, tamén a creación de emprego e, en segundo lugar, que a administración viguesa sexa un parapeto diante da crise social para favorecer os traballadores e traballadoras e as familias con menos recursos. Como valora a iniciativa do PP presentada onte polo presidente da Xunta no que propón pactos locales ou pactos locales polo emprego, é dicir, ou planes locales polo emprego? Bueno, o Partido Popular e o Goberno da Xunta en 2 anos non fixo absolutamente nada na nosa cidade e en todo o entorno por a creación de emprego, ni unha sola medida. O presidente Fijose dedicou en 2 anos a botarlle a culpa a outros e parece ser que agora, unha vez máis, tamén quere eludir a súa responsabilidade e pasarse, digamos, a responsabilidade da creación de emprego e da loita contra a crise dos concellos. A Xunta ten que empezar a poñer en riba da mesa medidas claras que fagan que Galicia non este abandeirando precisamente a destrucción de emprego como está nestes momentos. Cales serían as líneas nestas do seu programa para estas eleccións, para o sector legal? Fundamentalmente, xa o acabo de decir, vertebrar todos e cada un dos recursos e todas e cada unha das competencias que teñamos en loitar contra a crisis e en favorecer as familias con menos recursos, e en ese sentido eu xa teño anunciado
que o primeiro que vou facer sendo alcalde desta cidade o día seguinte é reunir a todos os técnicos municipais, absolutamente a todos e cada un daqueles técnicos que están traballando no sector económico e no sector de participación ciudadana e emprego, e encargarles inmediatamente unha folla de ruta e un plan para que todos estes recursos que están diseminados en estes momentos e con falta de vertebración así o fagan. Por que non ten habido nunca un intento de acordo coa oposición, é dicir, un intento serio de sentarse para falar dos temas importantes? Bueno, sempre hubo, e eu acabo de repetir agora, como fixen en 4 anos e o levo dicindo en todo o mandato, Santi Domínguez foi dos 3 candidatos o único que estableceu claramente que había que sentarse os 3 candidatos e os 3 representantes das forzas políticas que hoxe estamos no Concello para quitar da batalla electoral calquer tema importante para a cidade e ao día de hoxe non tuve ningún tipo de resposta. A oposición estuvo durante 4 anos non querendo chegar a ningún acordo e o que fixo o Partido Popular é simplemente poñer trabas ao avance que ten significado nesta cidade. Que lle parece que o alcalde regale cojines, asientos, as cousas como con cargo ao Concello? Bueno, o alcalde, lóxicamente, ten dentro dos seus programas unhas partidas que el ocupa e gasta como cree conveniente. Evidentemente, eu non o faría. Que foi da marca ou do símbolo do Concello de Vigo? Porque hai un que é alcaldía e outro que é tenencia da alcaldía. Ben, eu creo que desto se ten falado, pero creo que ao fin e ao cabo a ciudadanía é o que menos importa. O que lle importa a ciudadanía é que se fagan cousas que transformen a cidade, que se traballe para as persoas, que esta cidade se transforme, que esta cidade avanza. Eu creo que iso é o máis importante. Outro, eu creo que son loitas estériles, sin ningún tipo de importancia para a cidade. Está de acordo co proxecto Moneo? Non estou de acordo, así o establecín e o dixen, non en todo, evidentemente hai cosas que me parecen aceitadas, pero tamén me parece, e o dixen, que nestes momentos non está a ciudadanía para falar de grandes proxectos, sino está para que atendamos as súas necesidades. E co proxecto, co plan Nubel? O plan Nubel tampouco, tamén dixemos en aquel momento que a ría o que menos necesita tamén son proxectos de mausoleos e demais dentro da ría. A ría o que precisa é o seu saneamento integral para que a riqueza que temos permanezca, e o que necesita a ría tamén é un plan de desenvolvemento do Porto de Vigo que racionalice todos os usos portuarios.